As estadísticas seguen a revelar unha realidade desigual nas retribucións salariais, na promoción profesional, no acceso a sectores e ámbitos aínda fortemente masculinizados, así como tamén na presenza nas esferas de decisión. A este escenario contribúe certamente a persistencia dos estereotipos de xénero, de aí que sexa preciso traballar en favor dun cambio cultural e de valores que modifique as actitudes. Un dos grandes retos para os vindeiros anos é a conciliación da vida persoal, familiar e laboral e a corresponsabilidade. Tamén 365 días na educación, no fogar, na educación, na escola, na educación, cos medios de comunicación, na educación, nas novas tecnoloxías. Aínda que parezca mentira, é un ámbito fundamentalmente que a sociedade interpreta como un mundo de homes, pero eu creo que todo eso xa se está esquecendo e hoxendía as mulleres do mar tamén teñen moito que decir. Porque sigamos todos xuntos cada día a continuar traballando pola conciliación da vida familiar e laboral.